Que onda, bro? Que faz? Probando unha nova forma de facer a descomposición factorial, bro. O que, bro? Ale, a descomposición factorial vímola no capítulo anterior, bro. Con legos? Buah, que fachero, bro. Sí, pec total. Vou probar, bro. Que iso, March? Non sei, un polinomio, creo. Saúdos, elementos. Vimos no tema anterior que todos os números se poden romper nun produto, ou sexa, nunhas cantas multiplicacións de números primos. E ademais, de xeito único, porque desterrábamos a un do mundo dos primos. Chao, número 1. Pero a pregunta que nos toca hoxe é: como sabemos se un número grande se pode dividir por un primo? Poderíamolo saber sen ter que facer a división? A resposta é que, en moitos casos, sí se pode. ¡Bravo! Criterios de divisibilidade. Non me sae! Isto é moi útil e fai moito máis rápido ese proceso de rotura dun número, ese proceso de factorización, porque non estaríamos a facer contas de máis. Se sabemos, por exemplo, que un número non é divisible por 3, pois xa non probamos, e unha división que nos aforramos, non? Como a proposta destes vídeos é que vayamos construindo as matemáticas, é dicir, non aprender así unhas reglas ríxidas en comprendelas, senón chegar a deducilas por nós mesmas, pois imos ver eses criterios para o 2, o 3 e o 5 e tentaremos, de algún xeito, intentar comprender por que funcionan como funcionan. Vamos, comezaremos polo 2, que ainda que sexa obvio, fácil para moitas de vós, pois imos intentar razonalo cun certo rigor. Escoitei rigor. Oh, si, escoitei rigor. Iso que me gusta a min, rigoroso. Deixame. A ver, que teño que facer? Pois nada, demostrar que os números pares son todos divisibles por 2. Pero iso é obvio, non? Trivial, eso unha simple, unha andrómena. E como fago iso, Pero non sei, a ver, se todos os números pares son da forma 2 por n, sendo n un número natural, entón xa está, non? Que me sei que demostrar, que máis estou perdido. Pero esas matemáticas, A ver, pensemos que temos escaleiras de 2 metros. Se así imos colocando unhas en riba das outras, imos obtendo os múltiplos de 2, non? Cunha subimos 2 metros. Se colocamos outra en riba, chegamos a 4 metros. Con outra máis, a 6. Despois, a 8. E xa chegamos a 10. No momento en que chegamos a 10, se vos fixades, os números finais repítense de novo. 12, 14, 16, 18, 20... Seguen rematando nas mesmas cifras. 2, 4, 6, 8 e 0. Se continuamos despois do 20, acontece o mesmo. 22, 24, 26, 28, 30 e así sempre. Os números que obtemos acaban en 2, 4, 6, 8 e 0. E este será o criterio de divisibilidade por 2. Son os que chamamos os números pares, os que acaban en 2, en 4, en 6, en 8 ou en 0. Deixemos a táboa do 3 polo de agora. E pasemos directamente a do 5. Razoemos do mesmo xeito. Por cambiar un pouco, imaginade agora que facemos un edificio no que cada piso ten 5 metros. Se construir edificio, Sacha axiña ben. Benvido, Sacha. A ver, a primeira planta do noso edificio terá unha altura de 5 metros e a segunda de 10. Chegamos ao 10, como antes, cando estudiábamos a divisibilidade do 2. E dende aí, dende ese 10, volvese a repetir todo de novo. Fixádevos, a terceira, 15 metros, a cuarta, 20 metros. E así sempre. Sacha entende divisibilidade do 5. Todo pisos remata 0 ou 5. Número divisible por 5 remata 0 ou 5. En meu país, matematista tamén. Alemanha tamén, Bulgaria tamén. Rusia, non sei, rusos moi raros, moito raros. Efectivamente, a última cifra sempre alterna entre o 0 e o 5. Da igual cantas que iramos construir, sempre vai a rematar en 0 ou en 5.
E este é o criterio de divisibilidade do 5. Un número é divisible entre 5 se remata en 0 ou en 5, como ben dixo Sacha. Pero que pasa co 3? Imos probar o mesmo a ver se funciona. Algo que facemos moito en matemáticas é, cando descubrimos que certo razoamento nos vale para unha cousa, pois probámoslo para outra. Pensemos nunha rá, agora, que salta de 3 en 3 metros. Así saltará 3, logo 6, 9, 12... Vaya, despois do 10, as cousas xa non se comportaron igual que antes, non? Como era no 2 e como era no 5. Se seguimos, 15, 18, 21, 24... Os números últimos van cambiando. Xa non é tan sinxelo. Ben, hai un criterio de divisibilidade para o número 3, que é moi fácil de aprender, pero non é tan sinxelo de comprender. O criterio para que un número se poda dividir por 3 é que a suma das cifras do número sexa un múltiplo de 3. Vexámolo de xeito práctico. Probemos, por exemplo, co 351. As súas cifras son 3, 5 e 1. Sumámolas, en total, 9. Entón, 9 é un múltiplo de 3. Si, está na tabla do A3. Por tanto, podemos deducir que 351 tamén é múltiplo de 3. Fixadevos que é rápido. Probemos con outro número, 682. As súas cifras son 6, 8 e 2. Ou sumalas, 16. 16 non é un múltiplo de 3. Vedes que o dividir queda de resto 1, non está na táboa de 3. Co cal, 16 non é un múltiplo de 3, por tanto, 682 tampouco é un múltiplo de 3. Por que ocorre isto? Vamos a intentar explicarlo dun xeito máis ou menos gráfico. Fixadevos, cando dividimos 10 entre 3, podemos facer 3 grupos de 3 e nos sobra 1. Nos queda de resto 1, nos queda 1 sen repartir. Cando intentamos repartir 100 entre 3, facemos 3 grupos de 30, logo repartimos 3 máis para cada grupo e nos volve a quedar 1 sen repartir. Cando facemos entre 1000 entre 3, dividimos 1000 entre 3, pois facemos 3 grupos de 300, outros 3 grupos de 10 e outros 3 grupos de 3. E nos volve a sobrar un punto máis. Vale, en xeral, para todas as potencias do 10, isto é o que ocorre. Dan de resto 1. Así que cando temos que dividir 351 entre 3, primeiro dividamos os 300 e sabemos que por cada un dos 100 que fan os 300, por cada un deses 3 centenas nos vai a sobrar un elemento de cada unha desas centenas, co cal nos van a sobrar 3. Digamos, temos asegurado que todo está repartido menos eses 3, aínda non o sabemos. Repartamos ahora 50, por cada grupo de 10, destos que compoñen os 50, por cada un dos 5 grupos, nos vai a sobrar tamén un elemento. Sabemos que todo o resto están repartidos. Entón, nos quedarían en total 5 elementos que aínda non sabemos se están repartidos ou non. E por último, nos quedaría o 1, que tamén nos sobraría. Ben, entón, teríamos repartido todos os elementos do 351 menos 3, logo 5 e logo 1. Que fixadevos que coinciden exactamente cas cifras do número. Ahora, estos números, si todos estos números tamén os puidésemos repartir entre 3, entonces eso significaría que o número grande sería divisible por 3, porque o podemos repartir en grupos de 3. En este caso, como a suma das súas cifras, como a suma de todos estos elementos é 9, si o podemos repartir entre 3, podemos afirmar que 351 é divisible por 3. Mira, hai tamén unhas regras que se poden aplicar para coñecer a divisibilidade por 7, por 11, por 13, etc. Pero se vos son sincero, eu non as sei, nin as sei, nin as usei nunca. E como non quero explicar nada que non se poida ver de onde ven, sabes, ou por que funciona, pois mira, como moito explicareinas nun vídeo así, expresamente feito para iso, e xa, por se alguén ten curiosidade. Porque de todos xeitos, pois sempre nos queda probar e dividir, non? Para os números compostos, o que podemos facer... Oístes, neno, déxame probar a min a traducción simultánea, a ver si por si acaso entra no examen. Vou probar a ver como sería do 6, me entendes? A ver, según o que entendín eu, o número 6 pode ser así, 6 normal, ou tamén podes exprimir coa movida esa dos primos, non? Que é 2 por 3, 6, que son primos, non, chorro, me entendes? Ou seja, que se un número é divisible por 6,
Pois como os primos son 2 e 3 tamén ten que ser divisible por 2 e por 3, neno, entendes? O sea, quer dicir, por 2 ten que ser par, e por 3 a movida esa das cifras que se teñen que sumar e daba múltiplo de 3, non? Eu non o explicaría mellor, Tino. Pois, eu entendino, Charo, pero a verdade que non teño nin idea do que dixen. O criterio do 10 é super fácil. Deixo bolo para vos, que non vou a facer eu todo, hombre, vamos, faltaría máis. Agora, xa con todos os criterios vistos, ímolos poñer en práctica para romper ou descompoñer o número 3276. Toma numeraco. Usaremos o método que vimos no vídeo anterior. Poñemos unha raya e imos probando cos primos en orde ascendente. A diferencia é que agora coñecemos os criterios de divisibilidade dos primeiros números primos, así que podemos ir moito máis rápido. Comezamos entón. 326, colocámoslle unha raíña ao lado. E empezamos a traballar cos criterios de divisibilidade. Como remata en 6, entonces xa sabemos que é par, por tanto, divisible por 2. Facemos a división. O resultado, 1638. Colocamos entón o 2 no lado dereito e o 1638 debaixo. E traballamos con este último número, que como remata en 8, pois tamén sabemos que é par, por tanto, é divisible por 2. Facemos a división 819 e colocamos outra vez os números no seu lugar correspondente. Traballamos agora co 819. Claro, remata en 9. Este non é par, non é divisible por 2, pero podemos ver a suma das súas cifras para saber se é divisible por 3. Sumando as súas cifras, 8 máis 1, 9 máis 9, 18. E 18 é múltiplo de 3. Por tanto, 819 é divisible por 3. Como sabemos que é divisible por 3, facemos esa división. O resultado, 273. Colocamos os números no seu lugar e traballamos co 273. Probemos outra vez a sumar as súas cifras. 2 máis 7, 9, máis 3, 12. E 12 é múltiplo de 3. Por tanto, 273 tamén é divisible por 3. Facemos a división e o resultado, 91. Colocamos as cifras no seu lugar e traballamos con 91. Vamos alá, 91, sumemos as cifras. 9 máis 1, 10. Ai, isto non é múltiplo de 3. Así que xa sabemos que 91 non é divisible por 3. Será divisible por 5? Pois non remata nin en 0 nin en 5, así que difícil, non vai a ser divisible por 5. Que nos queda agora? Pois nada, probar dividindo. Cal é o seguinte número primo? O 7. Pois nada, probemos por 7. Mira que sorte, era divisible por 7. O resultado, 13. Colocamos o 7 e o 13, e como 13 sabemos que é un número primo, pois non se pode romper, verdad? Non se pode dividir máis soamente por si mesmo. Así que dividimos por 13 e xa rematamos. Nos queda o 1. Así, xa nos quedaría únicamente ordenar todos estos factores. O número 3276 podémolo escribir como 2 por 2 por 3 por 3 por 7 e por 13. Ou empregando as potencias, 2 ao cuadrado por 3 ao cuadrado por 7 e por 13. Como xa sabedes, en mates, cando os números están a multiplicar, chamámoslle factores, non? Pois ben, como credes que lle chamamos a este proceso que consiste en romper ou descompoñer un número nunha multiplicación de números ou factores? Pois, descomposición factorial. Viva a imaginación! Pablo, cieliño. Hola, Chabela, xa se me facía raro que non apareceses. Bueno, porque ias moi ben, a verdade. Pero claro, agora empezas ca descomposición factorial, así desa maneira tan sosa. Non se che correrá a facelo un pouquiño máis divertido, caramba. Estásme a recordar a Evaristo, un profe que tiven eu de pequeno, que sempre dicía que as mulleres nada máis tiñan que saber as contas básicas para levar unha casa. Menudo papón. No, tranquila, Chabela, que sí que o teño. De feito, teño un xeito de facelo moi visual e divertido. Mirade, con isto. Anda, iso gustalle moito a miña neta. Veña, dalle. Imos intentar entender o que significa ser múltiplo e divisor con estas pezas de Lego. Veredes que fácil. A partir de agora diremos que cada cor representa a un número primo. Podedes escoller
a que vos queirades. Eu vou facer da seguinte maneira. As fichas vermellas significarán o 2, as brancas o 3, as azuis o 5, as laranxas o 7 e as rosas o 11. Por qué? Porque me saiu así e xa está. A partir de agora, xuntar pezas significa multiplicar. Por exemplo, isto que estou a facer agora de xuntar unha peza vermella e unha azul sería multiplicar 2 por 5. Deste xeito, aquí teríamos representado o número 2 por 5, o 10. Romper, polo tanto, será o contrario, dividir. Se rompo o 10 e lle quito a vermella, ou sexa, se divido 10 entre 2, o que me queda é, efectivamente, 5. A ver, se xunto, por exemplo, dúas pezas brancas e unha peza rosa, terei 3 por 3, 9, por 11, 99. Se rompo agora quitando unha das brancas, quedará, por tanto, 99 dividido entre 3. Mirade o que dá. 11 por 3, 33, que é exactamente o mesmo que 99 dividido entre 3. Se collemos un número, por exemplo, o 60, e lle facemos a descomposición factorial, colocamos a raíña e, como sabemos que remata en 0, por tanto, é par, así que divisible por 2. Dividimos por 2. O resultado, 30. Se temos o primeiro divisor, que é 2, traballamos co 30, que, como tamén remata en 0, pois tamén é par, tamén é divisible por 2, así que volvemos a facer a división. 15. Vale. 15 non remata en un número par, co cal sabemos que non vai a ser divisible por 2. Sumamos as súas cifras. 5 máis 1, 6. 6 é múltiplo de 3, co cal xa sabemos que 15 é divisible por 3. Que, bueno, que realmente xa sabíamos porque 15 está na táboa do 3, verdad? 15 é 3 por 5, por eso xa non fai falta ni facer a división. Colocamos o 3 e, por último, temos o 5, que é o último divisor, que como é primo, pois dividimos por si mesmo e o resultado é 1. 60, podémoslo escribir entón como 2 por 2 por 3 e por 5. En forma de potencia, 2 ao cuadrado por 3 e por 5. É isto que xisemos facer cos legos sería tal que... A ver, iso está chupado, hombre. Saca dai que das medio cringe, Xa cho fago eu así de chill. Mira, enfoca aquí, Mira, isto cas pezas de Lego é moi fácil. Temos aquí un 2 ao cuadrado, pois haberá que xuntar este 2 con outro 2. 2 ao cuadrado. Logo que hai que multiplicar por 3, pois nada, unha branca, bebé. E logo por 5, un azul. Isto de aquí, isto non é a bandeira francesa, Isto é o número 60. Aquí a Jenny, servindo. Non o podías explicar mellor, Jenny. Fixadevos noutra cousa tamén. Multiplicar por 1 non afecta, non fai nada. 1 é o elemento neutro do produto. Entón, neste xeito de visualizar os números, o 1 significa non poñer nada. Vouno tentar explicar doutro xeito. Comecemos, por exemplo, polo número 6. 2 por 3. Seguimos retirando pezas, seguimos dividindo. Por exemplo, dividimos entre 3, que significa que quitamos o 3, rompemos. E canto queda? 6 entre 3, 2, no? Queda a peza vermella, que é o 2. Agora, poderíamos dividir este 2 entre 2, no? E se o fixéramos teóricamente, 2 entre 2, canto dá? 1, no? Mas que era dividir neste proceso? Era romper, quitar. Pois se quitamos esta peza, neste caso o 2, que nos queda? Absolutamente nada. Por eso, neste xeito de representar os números, que non haxa nada, é o mesmo que o 1. Voltemos ao 60. Nesta expresión, nesto que estamos a ver aquí, están todos os divisores de 60. Fixadevos. Por un lado, temos aquí o 60 enteiro. Por outro lado, teríamos nada, que sería o 1. Xa temos os dous primeiros números asociados, dos que falábamos no tema anterior. 60 e 1. Vale. Se rompemos, por exemplo, por aquí, estamos rompendo, quitando un 2. Por un lado temos un 2 e por outro lado que temos? 2 por 3, 6 por 5, 30. 2 e 30. Outros dous números asociados máis. Outros dous divisores de 60. Se rompesemos por aquí, quitamos 2 por 2, 4. Dividir entre 4, que nos queda? 5 por 3, 15. Fixadevos, 4 e 15. Tamén podíamos romper por aquí, que sería dividir entre 3. 3 por un lado, por outro lado, 2 por 2, 4, 5 por 4, 20. Tamén poderíamos dividir por aquí,
que sería dividir por 5. E nos quedaría no outro lado 2 por 2, 4, 3 por 4, 12. Vedes, o sea, todos os divisores de 60 son as distintas formas que temos de combinar estas pezas, de irlas rompendo. Os divisores, como vedes, están todos aquí dentro. E que serían os múltiplos? Pois, como son o resultado de multiplicar por un número natural, entón os múltiplos serían estas mesmas pezas, pero engadíndolle algunha máis. Por exemplo, imaginadevos, así teríamos 60 por 2, 120. E así, por exemplo, teríamos 60 por 3, 180. E, bueno, como sería por 4? Pois habría que xuntar 2 por 2, que serían 4, 60 por 4, 240. Que tal así, Chabela? Moi ben, neniño, así sí. Ademais, isto vai a ser moi útil para os próximos vídeos, nos que imos entender o máximo como un divisor e o mínimo como un múltiplo. Non vos perdades o próximo capítulo de As mates tamén molan. E comeré moita verdura, Veña, Paviño, falles un truco deses bonitos que fas ti con o da bola grande, veña. Dalle, vai, que isto vai quedar finiña.